Se o groso da programación festiva do Concello de Vilagarcía desenvólvese a partires do mes de xullo, o Festival Varietés regresa por 7º ano para encher de música as rúas da capital arousá durante xuño. No que intentamos, que a programación seña variopinta, que haxa representación de distintos estilos de música, distintos estilos de ver a música e o espectáculo. Este ano, hai grupos e artistas que están un pouco fora do tradicional que tiñamos hasta ahora. Os concertos serán todos os xoves e venres a partires das 9:30 e as 10:30 da noite, respectivamente. En total, 12 datas para gozar da música en directo en plena rúa. Para nós está pensado e definido como un proxecto de turismo. Eu penso que está moi elegante, a mí me gusta moito o cartel por iso, e sobre todo porque vai ser moi agradable, non? Ao final estar na rúa, tomas unha caña e estar escoitando unha música tranqui, pero ao mesmo tempo como moi compatible, non? Con esa vida de verán que ofrece a cidade. Un ano máis o Concello apoia esta iniciativa que naceu entre os hostaleiros da rúa Méndez Núñez. Destacou ademais que se trata dun excelente exemplo de convivencia. Podemos, como decía, convivir pacificamente entre concertos e música durante a semana e descanso dos veciños nas súas casas. Creo que isto tamén dá un pouco pistoletazo de saída que nos espera por diante este verán, que vai a ser moi variado e para todo tipo de públicos. Este mesmo xoves o Varietés arrinca coa actuación de The Soul Breakers a partires das 9:30 da noite na rúa Méndez Núñez.